Imos explicar as diferenzas entre o bilingüismo e a diglosia. O bilingüismo e a diglosia son dos fenómenos da sociolingüística. O bilingüismo. Imaxinémonos un formigueiro. Neste formigueiro habitan formigas vermellas e formigas negras. Unha reina común domínaas a todas. Estas dúas especies viven en igualdade unhas coas outras. No caso de que se necesite, a reina podería facer traballar as formigas de maneira coordinada con total habilidade. En termos de sociolingüística, o bilingüismo é o uso habitual e cotiá de dúas ou máis linguas que perviven nun mesmo territorio. Nun uso máis habitual é cando unha persoa domina dúas ou máis linguas e pode utilizalas en calquer ámbito, indistintamente. Imos falar da diglosia. Situémonos no formigueiro de antes. Imaxinémonos unha situación na que a raíña decide que as formigas negras fan os mellores traballos deixándolles o traballo sucio ás formigas vermellas. Isto crea unha discriminación entre as dúas especies, aínda que convivan no mesmo entorno. Agora, vexamos como sería isto se sustituímos as formigas por linguas. A diglosia é a situación na cal conviven dúas linguas nunha sociedade, pero unha ten maior prestixio social e predomina sobre as outras. Podemos dicir que unha lingua está máis presente no ámbito cotiá, mentres que a outra tamén se estende ao formal, administrativo ou político. Nisto influi a historia dun territorio, cando o poder político opta por non adoptar e apoiar a lingua propia. Neste sentido, tamén teñen moita importancia os medios de comunicación no seu papel de difusores dunha das linguas presentes na sociedade, en territorios con máis dunha variedade. É fundamental tamén o papel da administración pública e daqueles sectores sociais considerados como referentes o económico, o político e o xudicial. Un caso moi común sería dunha persoa que vai ao médico e se dirixe a él en castelán, pensando que é máis fino e formal. Para nivelar estas situacións de diglosia e protexer a lingua minorizada, xorden as accións de política lingüística co fin de dignificar a lingua maltratada. De xeito que unha política lingüística xusta non é aquela que é igual para as dúas linguas, senón aquela que obtén como resultado da súa acción unha situación igual para as dúas linguas. Pensemos no noso instituto. Segundo a lei, todo alumnado debe rematar a ESO cunha competencia solvente e igual en castelán e galego, tanto na fala como na escrita. Para axudar a conseguir este objetivo, xorde esta actividade dos 21 días en galego, como unha pequena medida compensatoria a prol do galego para intentar chegar a ese objetivo paritario que sinala a lei.